Alí aprendes nomes de árbores e dos pásaros e escoitas historias da gloria antifranquista. Alí inicia tamén unha relación moi natural co cine, coa radio, coa lectura e co fútbol, co xogo, cos xuguetes e miniaturas que el mismo construía. Cando non tiña máis de 3 anos, Carlos estivo a piques de morrer afogado no río, nun dos veráns de Lama. Salvou unha formar da mesma maneira que o propio Carlos salvaría uns anos máis tardes o seu irmán Xavier, pero tamén se fundiu sen remedio nas augas do Miño. Aos 11 anos ingresou no seminario de Ourense. Alí un profesor de literatura, don Agustín Madarnás, mandoulle escribir unha relación e de ese día foi consciente de que se... Meniña xa máis fermosa que a luz do sol alumbrara, estrela da mañanciña en puras tintas se baña, frol das floridas cumbres, ninfa das frescas augas, ti como folla do lirio branca e contristada. Quen eres fada sen nome de tan... Coa axuda do telegrazo global laserizado, acabaron coa transnada de Smith. Será Smith o responsable de que un limoeiro dê laranxas? Vos credes que un limoeiro pode dar laranxas? E que dá o limoeiro? Aquí hai unha nena que leva unha camiseta desacordo do que dá o limoeiro. Ti como te chamas? Melisa. Pois mirade, Melisa, de que cor ten a súa camiseta? Amarilla. Moi ben. E que como se chama algo que dá o limoeiro que de cor amarelo? Limón. Moi ben! Quería facer desaparecer a famosa galiña e tiveron que utilizar para chegar al tempo a rampla. Mas cando ali chegaron as galiñas xa non estaba. A quen tiveron que chamar? 1, 2 e 3. Xa está aquí, xa chegou, o equipo de nación. A Ra trouxe o agrandador de orellas e comezou a agrandarlle as orellas ao malvado profesor Smith. Ata que, de tanta vergonza que tiña, Smith deixou a galiña no seu lugar. En agradecemento, a galiña azul deulle a Ra dos recados 2 ovos amarelos para o profesor Papafigovich. Carlos era moi amigo dunha rapaza loira de ollos azuis chamada Ana. Sempre ían dar paseos ata a volta da esquina, onde se atopaba o garda de tráfico. O garda de tráfico collía a Ana no colo e a facía rir. A Ana encantaba o seu sonido do chífaro. Unha vez, unha señora que viña de arrincar unha moa, sabedes que é unha moa? Moi ben. Unha señora que viña de arrincar unha moa, díxolle a Ana que a súa cara parecía unha fofá. Tiña unha galiña. Era especial porque era de cor amarela. Era de cor amarela? Azul. Azul. Con 5 plumas verdes. De que color eran as plumas? Vermellas. Moi ben. E cantas tiña? Moi ben. Esta galiña poñía ovos de cores. A Lorenzo mandaronlle unha carta dicindo que como a galiña era de cor verde... No. De que cor era a galiña? Dormentes miradas de tan dorida, sonrisa e feituriña tan cándida,
nacestes, sendo tan limpia e tan casta. Quizáis das brisas da tarde ou das bretemas vagas. Quizáis dunha nube branca, ou as espumas do mar pousaronte ao ser de aurora nunha cuncha de nacra.